La gente se fue a acostar y cuando ya a las 9 de la mañana, el de abajo, el sexto, miró por la ventana de la cocina y empezó a salir humo. Y llamó a los bomberos. Isaac e Julio encontraron a morte tras unha noite de festa. Os dous, parella, foron torturados e acabaron atados e envoltos en lapas na súa propia casa. Ninguén atendeu aos berros de socorro, mentres un criminal os acoitelaba, lles prendía lume e escapaba horas despois, escaleiras abaixo cunha pesada maleta. Na nosa mesa de hoxe, o catedrático de Psicoloxía Forense, Jorge Sobral. Boa noite. Moi boas noites. E Manuel Alfonso Romero, subinspector da Policía Nacional de Vigo, que, ademais, investigou de primeira man este caso. Manuel, pídoche un titular que nos enmarque un pouco esta investigación. Buenas noches. Pues mira, lo titularía como un frenesí sexual y violento. Sexo e violencia, dous clásicos criminais que nunca fallan. 13 de xullo de 2006, Vigo. Os bombeiros irrompen na rúa Oporto. Un edificio inteiro está en perigo. Nun dos pisos declarouse un incendio e unha espita de gas aberta ameaza con facer saltar polos aires todo o inmoble. Os bombeiros desaloxan os veciños a correr e acceden ao 7º piso epicentro do lume. Fano con urxencia, pero o que atopan ao franquear a porta non ten nada de accidental. Pronto descobren que as chamas só buscaban ocultar algo moito máis grave. As estancias están cheas de obxectos tirados polo chan, a medio arder. Armarios e caixóns baleiros, un escenario caótico. Ata que entran no primeiro dos cuartos. Alí o corpo dun home xace tendido no chan, coa cabeza debaixo da cama, envolta en panos. Está parcialmente calcinado, pero tamén mostra marcas de apuñalamento. No salón un segundo achado desata o terror. Un bulto sospeitoso do que sobresaen dúas mans, atadas ás costas cun cable. Coa chegada dos primeiros investigadores o piso precíntase. É primordial conseguir todas as probas posibles. Os regueiros de sangue mestúranse cos restos queimados. O cheiro da morte envolve o todo. E mentres a científica traballa a rolda de interrogatorios aos veciños deixa claro que aquela noite, entre esas 4 paredes, estalara a violencia. Dúas testemunhas coinciden en que escoitaron unha forte pelexa contra as 4 da mañá. Falan de berros, laios, golpes. E unha terceira persoa confirma que un home baixou as escaleiras ao amencer arrastrando unha maleta pesada e cunha man envolta nunha bolsa de plástico. A investigación acelera, e mentres esperan os resultados das autopsias, os esforzos concéntranse en identificar e capturar un asasino que anda solto. Coñecían as vítimas o seu verdugo. Participara alguén máis no crime. Onde se escondía ese criminal? Recordan esa chamada que arrancábamos o programa, esa voz pedindo axuda dende a rúa Oporto, pois foi escoitada, o que pasa é que os datos eran tan poucos que os axentes pouco puideron facer, non, Manuel? Sí, el único dato era, me están acuchillando en la calle Oporto, se manda una dotación. La dotación pues piensa que es algo que pasa en la vía pública y tras hacer varias pasadas y revisar un poco la zona no observan nada, con lo cual se da por infructuosa. E a seguinte chamada de alerta xa é duns veciños ás 10 da mañán, esa concreta en o número do edificio. Efectivamente, porque ahí ya es la alerta ya es por un incendio en un piso, en el 7º piso de un edificio, de la calle Oporto. Y entonces se acude ya, se mandan bomberos, acude policía local, acuden... Y es bueno, primero los bomberos cuando entran son los que ya descubren que ese incendio ocultaba un crimen, que era el asesinato de estos dos chavales. Un doble crimen, en realidade, sí. Claro. Que se atopan cando tiran a porta abaixo? Bueno, ellos se encuentran pues que estaba totalmente todo ennegrecido. Nos comentan que había un acelerante con el que se había iniciado el fuego en diferentes partes de la vivienda. Estaba revuelta y se encuentran los dos cuerpos. Pero también se encuentran, que es una de las cosas bastante importantes, la espita del gas abierta. Con lo cual, la persona que había realizado dicho hecho pretendía causar más daño todavía, sí. Para ocultar
Neste supuestamente pruebas. punto, un dos bombeiros que participaron deste operativo chegou a dicir que se tardamos un pouco máis houbéramos saltado todos polos aires. Había unha persoa claramente cunha intención de desfacer o que ali había, non? De borrar as súas probas, De ademais borralo todo. tivo tempo para facelo, porque estamos falando de moitas horas el solo na escena do crime. Como chegan a identificar os dous cadáveres, Manuel? Ben, hay partes de las primeras gestiones tienen que ser a pie de calle, es decir, hablar con todos los vecinos que puedas. En este caso, la policía local ya había hecho unas primeras comprobaciones de propietarios del domicilio, se había hablado con la propietaria, que había facilitado los datos de los que habían alquilado dicha vivienda. Se trataba de Isaac y su madre. Luego también comenta que había... ahora ya no vivía la madre, pero había un chico mulato, posiblemente brasileño. Pero no tenemos suficientes datos todavía, no están identificados, se supone que son ellos. La suerte es que dentro de todas esas gestiones nos vamos también al edificio de enfrente, por si algún vecino a través de la ventana pudiera haber visto algo. O sea, ampliamos ese radio de acción. Y hubo suerte, se localizaron allí dos chicas que conocían a estos chicos y que nos comunican que podían trabajar en un pub conocido de la zona, conocido de Vigo, que es un pub de ambiente homosexual y además de consumo de sustancias. E tendes claro que esos dous rapaces eran parella, que se chamaban Julio e Isaac, e que tiñan unha vida por diante que esa noite de verán se quebrou para sempre. No 7º piso do número 12 da Rúa ao Porto vivía unha parella de mozos con plans de boda. Moi coñecida no ambiente nocturno vigués. Isaac Pérez Triviño, para moitos aldaní de 26 anos, traballaba no Strong, un after hours. E segundo súa nai era unha persoa boa, xenerosa e moi presente para os seus. Ao seu carón estaba Julio Anderson Luciano, brasileiro de 32 anos, tamén vencellado a esa vida de noite, de locais, de amizades e de rutinas compartidas. Os dous facían vida xuntos, coñecían a cidade e eran habituais dese Vigo que se move cando se pon o sol. Tiñan unha casa aberta, trato próximo e esa facilidade para estar cos demais sen aparentar nada. Eran mozos queridos, visibles e moi dos seus.